Despois da suspensión das regatas Frinsa e Congalsa a consecuencia da COVID, chega a Regata Gadis, a única que organizará este ano o Club Náutico e Deportivo de Ribeira. Iso sí, a disputa desta proba é posible cumprindo estritamente os protocolos establecidos pola Federación Galega de Vela. Siguiendo el protocolo que nos exige y que debemos tomar todos de la Federación Gallega de Vela. O sea que todos los tripulantes tienen que tomar las medidas oportunas, tienen que firmar una declaración conforme no tuvieron relación con alguien que tuviera el COVID o que hicieron las pruebas oportunas. Como en edicións anteriores, a regata reunirá unhas 25 embarcacións procedentes de diferentes clubs da Ría de Arousa, pertencentes ás clases regata, regata cruceiro e cruceiro. Espero que la gente está ansiosa de navegar, y más en esta hermosa ría, que sean 20-25 barcos. 20-25 barcos. Y por lo tanto yo creo que es una regata importante. Un ano máis a regata contará co patrocinio de Gadis, que leva 14 anos apoiando esta proba. Esta ciudad que además para nosotros es histórica, porque aquí abrimos el primer Halley en el año 98, ya llovió, 22 años, y el primer de los 10 Halleys que desarrollamos, hoy en día llamados Gadis todos ellos, ¿no? Desde estos 22 años hay 14 años marcados por esta regata y que nos ha hecho anualmente, pues, estar aquí, participar de este club náutico y participar también del ayuntamiento y de todos los participantes. Por lo cual, encantados de cumplir 14 años y esperamos cumplir bastantes más. A saída da regata está prevista para as 2 do mediodía e o remate da competición para as 8, xa nas instalacións do Náutico Ribeirense, onde se celebrará a entrega de trofeos. Un acto máis descafeinado que en edicións anteriores para evitar aglomeracións, en no que tamén se decidiu suspender o tradicional aperitivo.